boas, que tal? Benvidas a esta entrega de abril de Ecocanle, esta especie de informativo medioambiental que informa das protestas e queixas da veciñanza e de colectivos ecoloxistas contra diferentes agresións que acotíos están dando no país, pero que a maioría das persoas non se coñecen porque non saen nos medios convencionais. Agresións contra o noso territorio, pero tamén contra o benestar das persoas que nel vivimos e do resto dos seres vivos. Traballamos neste programa Monse Valencia, Alberto Rivero, Xaquín Pastoriza, Cristóbal López e eu, Alba Pazos. Agora imos co menú. Non fai falta estar en forma nin ser especialmente habilidosas para andar en bici pola cidade. Dino as mulleres bicivisíveis de Vigo que subliñan que son máis as barreiras que teñen as mulleres que os homes agora de andar en bicicleta. Traballan por rachar estes obstáculos e por conseguir na mobilidade e no urbanismo unha ollada de xénero e máis espazos seguros. Iria Vázquez, deste colectivo, vai nolo explicar moi ben. E imos escoitar a Jesús de la Fuente, voceiro do colectivo Arrente do Chan, que pide que se recupere a libre circulación e a renaturalización do río Verdugo. Exixen para iso a suspensión inmediata do aproveitamento que está a facer Naturti na Ponte do Inferno, coa concesión, ollo, xa caducada. No Concello Pino denuncian verteduras incontroladas ao río do Burgo de augas sen tratar. Piden unha depuradora para evitar que estas augas contaminen o río, o mar e as súas terras. Cheiros insoportables, dificultade para respirar, mareos é o que denuncia a veciñanza de Touro polas verteduras de lodos na antiga mina. Din que o Concello e a Xunta non escoitan as súas queixas constantes. Espazos naturais como a Serra do Suído ou a da Groba, o Macizo Central, Ourensán ou Pena Trevinca están ameazados por megaparques eólicos e os intereses da poboación rural seguen a ser relegados mentres uns poucos só se van a beneficiar con este negocio do eólico. Vainos falar máis destes proxectos Xosé Beiras. E o sábado pasado estivemos en Mugardos na nova concentración, neste caso diante de Reganosa, da Coordinadora Galega por un reparto xusto dos fondos europeos xunto co Comité de Emerxencia da Ría de Ferrol. Denunciaron así deste xeito a falta de transparencia, a ausencia de participación pública e o reparto dos cartos de todas, cartos que son de todas, a dedo. Pero ante tanta desfeita sempre nos gusta lembrárvolo, hai alternativas unha vez máis, traínolas Monse Valencia. Hoxe vainos falar da plataforma pola xustiza fiscal co seu voceiro Paco González, que reclaman unha verdadeira reforma do sistema de impostos. Pois comezamos cos contidos deste Ecocanle de abril, achegándonos ata Vigo para coñecer as mulleres bicivisíveis e en que obxectivos están traballando. Cunha das integrantes deste colectivo, con Iria Vázquez, está o noso reporteiro da zona. Xa aquí moi boas, todo teu. Ola Alba, estamos no Parque de Castrelos con Iria Vázquez, voceira de Mulleres Bicivisíveis, que é un colectivo de Vigo que aposta pola loita contra as desigualdades no uso da bicicleta. Iria, como nacedes como colectivo? Cal é o vosso obxectivo? Bueno, pois a verdade é que foi polas ganas de que houbera máis mulleres que andan en bici e tamén que houbera máis mulleres nos movementos ciclistas. Entón, para nós, pois, unha das claves está en montar colectivos dentro das propias plataformas mixtas, pero colectivos que sexan só de mulleres, para, de alguma maneira, crear eses referentes, non? Que outras mulleres vexan a mulleres que andan en bici, que están nos momentos ciclistas, que apostan pola mobilidade, bueno, en bici, ecoloxista, sustentável, porque sí que vamos un pouco nesa liña, e nacemos como, bueno, fai un ano e pico, entón nos colleu a pandemia polo medio, co cual, bueno, estamos facendo cousiñas pouquiño a pouco e colaboramos tamén cun grupo de traballo de Conbici, que é unha plataforma estatal. Colaboramos dúas de nós, Begoña máis eu, no grupo de Equidade Conbici. Entón, bueno, estamos facendo como un traballo a nivel local, pero tamén así implicadas noutras leiras tamén en Conbici. Que interesante. E que tipo de actividades e campañas facedes? Vale, pois comezamos por unha cousa basiquiña, que é facer unha guía de igualdade para os colectivos ciclistas, porque detectamos que hai poucas mulleres, e hai poucas mulleres, entre outras cousas, porque non se traballa o tema de xénero. Se ti nos colectivos, isto está xa estudiadísimo, se ti nos colectivos traballas a perspectiva de xénero,
comezas a sumar máis mulleres. Entón, comenzamos facendo esta guía, que a fixemos con bici, está en aberto, a divulgamos, bueno, por moitos, a fixemos compartida, non, con este grupo de traballo de Conbici, e a verdade é que penso que, bueno, comezamos por aí para integrar esa perspectiva de xénero nas propias asociacións ciclistas. Vale, este é un primeiro punto. E logo tamén estamos agora arrancando, hoxe mesmo, un proxecto que é moi bonito, tamén compartido con Greenpeace, Mulleres Bicivisíveis, para ensinar a mulleres a andar en bicicleta, porque é certo, todas as enquisas mostran que hai unha fenda de xénero en saber andar en bici. Entón xa temos como esa primeira barreira, saber andar en bici, ter ferramentas para circular por unha cidade tan cochista como a Vigo e bueno, sentirte un pouco a gusto, apoiada, e entón queremos que ser propias mulleres do propio colectivo que ensinemos a outras mulleres a andar en bici, a circular, a sentirse acompañadas, a facer eses acompañamentos para andar en bici. Entón esas serían como por agora. É certo que tamén participamos noutra campaña co 8M, que foi crear referentes, divulgar referentes de mulleres en bici. Entón, pois Alfonsina Estrada, que é a muller que rodou no Giro, non? Que participou no Giro de Italia, bueno, a principios do século XX, bueno, tamén mulleres deportistas, cicloturistas, como diversidade de mulleres, que queremos poñer o foco tamén en que non fai falta estar en forma, nin ser unha muller nova, nin ser unha persoa deportista para andar en bici, senón que todos os perfis, coas todas as súas, bueno, particularidades, ao seu ritmo, pero a bici é un medio de transporte, esa nosa aposta, e que todo o mundo pode sumarse coas súas propias, bueno, pues, circunstancias. Evidentemente. Sí. Como vinculades o enfoque de xénero coa bici, non? É dicir, que desvantaxas ten unha muller polo feito de ser muller no uso da bicicleta? Bueno, na realidade nós queremos poñer o foco en que precisamos que a mobilidade deixe de ter barreiras para usar a bicicleta, non? E que eso nos vai a beneficiar a homes e a mulleres. Pero sí que é certo que as barreiras actuais parecen afectar máis as mulleres. Todas as enquisas van por aí. Porque a barreira principal é o tráfico de coches e a cultura do cochismo, que é tamén unha cultura agresiva, non? Estamos en Vigo, que os coches van, pois moitas veces, sen respeitar os límites, con a actitude moi agresiva, cara as persoas peóns e cara as ciclistas, o sea, cara a todo o mundo que non vaya en coche. Entón, esa sería a primeira barreira. Que pasa? Que as enquisas nos din que sobre todo son mulleres as que teñen medo ante os coches. Entón, é unha barreira que afecta a todo o mundo, pero por dicirlo así, afecta especificamente as mulleres. Entón, para nós, esa primeira barreira. Bueno, despois da que dixen antes, de primeiro que saber andar en bici, para poder andar en bici, aí temos unha fenda de xénero. Entón, por dar unha cifra, non? Ao redor do 70% das persoas que andan en bici nas cidades son homes, así, a nivel estatal, non? Polo que se mide. E iso, pois, 3 de cada 10 somos mulleres. Entón, precisamos rachar moitas barreiras. Unha sería con este tema de empoderarte para coller a bicicleta, dúas, frear o tipo de tráfico que hai e reducir velocidade e comezar a ter, esta sería a terceira, comezar a ter infraestructuras tamén ciclistas, carrís bici, ciclocarrís que animen, non? Que sí que as mulleres se sinten como máis seguras tamén nese tipo de espazos, máis acompañadas para poder andar en bici. Esas serían como as 3 barreiras principais. Logo hai outras tamén que afectan a outras partes, non, a nivel xa máis sociolóxico, non, que nos afectan as mulleres, que moitas veces temos escaseza de tempo, somos pobres en tempo as mulleres. Claro. Entón, os coidados tamén fan que sexa a veces máis complicado para nós ter momentos de ocio ou momentos lúdicos para pararte a aprender, rodar coa bici, etcétera. E entón está bastante estudado tamén que as mulleres facemos itinerarios dentro da cidade distintos que os homes, non? Os homes van de casa ao traballo, do traballo a casa. As mulleres vamos a deixar a crianza a guardería, a facer a compra, bueno, pola división sexual do traballo que hai na sociedade e que se plasma na tipo de mobilidade, non? E, bueno, por certo, que no coche sobre todo, o sea, hai maioría de homes conductores e en cambio as mulleres pois usamos, vale, vamos máis a pé, transporte público, tamén coches, pero en menor proporción. Entón, claro, sí que hai unha ollada de xénero para nós tamén non só na mobilidade, sino no urbanismo. Precisamos ter unha mirada de xénero para planificar tamén como usamos as mulleres, que traxectos facemos nas cidades. En Vigo está sin estudiar aínda, pero bueno, esperemos que avance, e o que precisamos é
bueno, pois espazos seguros onde deixar as bicis, aparcadoiros, carris bici, sensibilización dos conductores e das conductoras de coches, bueno, como campañas de sensibilización e minimizar as barreiras que temos a día de hoxe, que son bastantes, porque eu cada vez que, a ver, cando vas por zonas, non, hai puntos negros tamén, eu me lembro que cando vas de recados, por exemplo, a Avenida de Madrid, é un sitio moi agreste, entón, claro, precisamos tamén compatibilizar, non, carris bici e infraestructuras con pacificar o tráfico para que poidamos, o sea, se ti vives na Avenida de Madrid, pois tamén tes dereito a poder chegar a tua casa en bicicleta, non? Pero é casi unha, non sei, unha utopía, casi. Total. Como valorades a política de mobilidade do Concello de Vigo? Pois, a ver, un pouquiño o carril bici, por exemplo, non? Sí que consideramos que é un paso adiante, que é necesario, pero vemos limitado, quero dicir que non, isto, a mobilidade en bici en Vigo non se vai solucionar só coa bici, sino que, só co carril bici, sino que precisamos, sobre todo, poñer o foco en pacificación do tráfico. Estamos co tema das cidades 30, non dá arrancado o Concello de Vigo a facer unha política realmente, non, de sensibilizar aos coches. De feito, agora mesmo en Vigo hai rúas 30 que non se cumpre por ningún lado. Vale, entón, pacificación do tráfico é para nós, xa digo, non, fundamental con co tema dos carris bici. No carril bici tamén hai a veces debates cos semáforos, cousas que se poderían mellorar, pero bueno, eu casi poñería o foco niso, non, en pacificar o tráfico, que penso que é a barreira máis importante. E logo tamén o Concello de Vigo, e xa coa súa propia área metropolitana, ten moito traballo por facer coa intermodalidade. Antes falábamos de ir a Cangas no barco e tal. Bueno, para ir a Cangas no barco te cobran a bicicleta. É unha penalización que si vas con crianzas, que tal, que vas todos os días, bueno, xa é unha penalización. Para ir no tren hai que reservar para bici. Si é menos de 100 km, si é máis de 100 km ao itinerario, o sea, a viaxe a Santiago, tens que pagar 3 euros de suplemento. Entón, son cousas que para unha poboación, non? O sea, desempregada, estudantes, o sea, realmente a intermodalidade para nós é un foco, aparte Vigo, coa súa área metropolitana tan potente, pois temos que pensar como facer tamén co transporte público para facilitar, non? O sea, Vigo, ao final, ten moitas parroquias e temos que facilitar que a xente se poida mobilizar na bici, non só pensar que os carris bici son para o centro da cidade, o sea, queremos unha planificación que vaya un poquinho máis alá, e eu penso que a intermodalidade eu sempre fago bastante énfasis, porque me parece que claro, es que si pensamos que para traballar, para ocio, necesitamos todas esas infraestructuras, e se estamos falando de que queremos baixar as emisións, pois non sei, é un dos puntos importantes. Pois moitas gracias, Iria, adiante co vosso traballo tan importante. Grazas. A bicicleta é un gran aliado contra o cambio climático. Devolvemos a conexión. Pois moitísimas grazas aquí e Iria, que agora hai que falar con Jesús de la Fuente, que é o voceiro da Mente Xa. Pide que se recupere a libre circulación e a renaturalización do río Verdugo. É así, non, Jesús? Contanos antes de nada cal é o problema, cal é a situación do río Verdugo. O río Verdugo é un río que xunto a Oitavén forman un sistema fluvial complexo. O punto de unión dos dous ríos están moi preto da desembocadura. Tanto Oitavén como o río Verdugo están cortados por unha gran presa. No caso do río Oitavén é o embalse de Eiras, que se atopa pois a uns 5 ou 6 km da desembocadura. Co que, bueno, pues ese río, de cara ás especies migratorias, atopa un obstáculo infranqueable para estas especies. É un obstáculo de 40 metros e, ademais, non hai ningunha opción en canto a posible derribo, porque abastece de auga a toda a poboación de Vigo e comarca, non? Outro brazo, o río Verdugo, é un río máis ou menos da mesma entidade que o río Oitavén. Nace na Serra do Cando, o Oitavén nace na Serra do Suído, son dúas serras pontevedresas que transcurren pola dorsal galega. Vos dicía que o río Verdugo
ten un primeiro obstáculo de 12 metros de altura que podíamos dicir, bueno, pois é bastante máis baixo que o de Eiras. Efectivamente, é bastante máis baixo, pero está a tan só 3 km da desembocadura, co que temos que o río Verdugo non ten acceso, non dá acceso ás especies migratorias en prácticamente toda a súa longitude, polo que este obstáculo que sí que podería ser incluso eliminado ou cando menos permeabilizado, é dicir, reducir o seu impacto por medio dunha diminución da súa altura. Feito que ven demandando a Xunta de Galicia a través de Augas de Galicia dende o ano 2007, estamos a 2021, a concesión ademais xa está caducada dende 2017, pero a administración, nin Augas de Galicia nin Medio Ambiente, a administración en xeral non foi quen de precintar, de deter este aproveitamento ata que se normalice unha situación moi anómala dun obstáculo que non ten paso para peixes que funcione, que incumple a propia concesión, porque porque non ten un paso para peixes que funcione e porque, como temos demostrado xa en varias ocasións, incumplen con bastante frecuencia o caudal ecolóxico. O difícil é coller susto a empresa que aproveita esta presa, Elecday e Naturgy, son as dúas empresas que están, digamos, involucradas. Elecday é a arrendataria, é a que aluga o aproveitamento, e Naturgy é a que ten a concesión. Entón aí empeza xa un pouco tamén o lío administrativo, non? Porque hai dúas empresas implicadas e parece que a resposta... Sí, dime. Perdona, dices que a concesión rematoulles no 2018. 2017, en abril de 2017 debería ter rematado se Augas de Galicia o tivese perseguido de algún xeito. O organismo de Cuenca, cando se acerca o momento da finalización da concesión, do plazo, ¿no? En este caso eran 25 anos. Cando se vai achegando ese remate, debería notificar yo a empresa que está realizando o aproveitamento para, xusto en abril de 2017, pechar a villa, pechar o grifo, e a partir dese momento reconsiderar se continúa un outro aproveitamento hidroeléctrico con outra empresa ou se restitúe o río ao estado original. E o feito de que prácticamente dende o momento da concesión, dende 1992, 1993, se produce a declaración de efectos ambientais. E xa se detectan certas anomalías que deberían corrixir, como por exemplo a ausencia dun sistema de medición de caudais ecolóxicos ou a inexistencia dun paso para peixes que funcione, que sexa operativo. Son dúas cuestións moi importantes. Entón, dende 1993, como vos dicía, xa hai unha serie de incumplimentos, pero que ademais, a partir de 2007, se incorpora outro máis, que é que a administración diz que para poder reducir o impacto ambiental que está ocasionando se debe reducir a altura do obstáculo de 12 metros a 6-7 metros, o sea, sería reducir a mitade, co que así reduciríamos bastante o impacto do obstáculo. Ese feito, unido a que xa se debería ter extinguido, debería ter feito que Augas de Galicia e Medio Ambiente paralizasen o aproveitamento hidroeléctrico, e non hai maneira. Vimos reivindicando dende 2018. E do río Verdugo imos ata o río do Burgo, onde neste caso denuncian verteduras contaminantes. Javier Quín é un dos veciños do Pedrouzo que levantan a voz ante esta agresión, unha máis aos ríos do país. Estamos aquí no municipio do Pino, no Pedrouzo, a última parada do Camiño de Santiago, para denunciar os vertidos que se fan controladamente, aínda que detrás miña temos unha estación de tratamento de augas, pero se están facendo vertidos ao río diariamente de augas sin tratar. Temos moita falta dunha depuradora, aínda que nos prometen, aínda que hemos feito denuncias de vertidos incontrolados que contaminan nosos ríos, que chegan pois á ría e que chegan ao mar, regan os nosos prados e as nosas fincas,
pero ninguén, nin a Xunta, nin o Concello fan nada por arranxar esta desfeita. Este auga non está tratada e vértese directamente ao río sin máis. Sí, fixemos denuncias tanto ao Seprona como á Policía Autonómica e no Concello, pero desde fai anos, pero non hai ningún arranxo nin ningunha millora que huberamos visto desde aquela. Graciñas a Javier por colaborar con Ecocanle e falamos de máis verteduras, neste caso nas antigas minas de Touro que traen as afectadas e os afectados de cabeza. Poden abrir as ventanas, nos poden abrir as portas, non se pode colgar a roupa fora, é unha cousa insoportable, non só é o olor, hai como gas na atmósfera, costa respirar, esa sensación de mareo, dolor de cabeza. Explícanos agora que é o que ocasiona todos estes prexuicios, cal é a causa? Aquí se está vertiendo productos químicos y están vertiendo productos de desechos que desconocemos cuál es el origen real. Decían que, bueno, que teníamos unha calidad do aire limpia porque a estación máis cercana e que a nosotros nos iría ben sería de Lalín, que é a maior. O sea que de aquí a Lalín, pues temos, non sei, canto, 60 km ou mellor. Imposible, se chegara o cheiro ou os gases a Lalín, sería... Famos unha reunión tamén co xerente de TEN e o que nos explica el é que os lodos entran á planta, en teoría van a unha nave, fan un procedimento e cando sale é algo perfectamente bo. Non tería que haber olor, según el, aí non se sabe, di que é unha cosa que están traballando en ela, non sei que traballan, porque non cambia nada, isto levamos moitos anos, intentouse moitas veces, o que pasa é que foron incrementando a entrada de camións, se antes entraban 10, ahora entran 100, claro, a cousa... Vienen de toda Galicia. Este es el vertedero gallego en estos momentos. Todo lo que está pudiendo venir, aquí lo vierten, sin control, sin orden y sin organización ninguna. Vienen camiones y camiones y camiones diariamente. Son camións enormes, non se sabe nin cantidad de carga, asquerosos, sin lavar, non collen polas carreteras, porque son carreteras pequenas, non colles, van goteando por todas partes e andan así todo Galicia. Eu non vexo ningún control. E dinnos que non escoitan estas queixas, as verteduras xa están a provocar danos ambientais importantes. Pois ao Concello fixemos moitas queixas, fixemos reunións de veciños, moitos veciños, cos partidos políticos tamén, asistiron, e bueno, sí, sempre nos din que o van a intentar, pero quedase cero. Hemos puesto innumerables denuncias que constantemente están siendo paralizadas, hemos creado una organización con ánimo de poder organizarnos y poder manifestar lo que aquí está ocurriendo y detener esto que está ocurriendo, esta agresión medioambiental. El alcalde de Touro, el alcalde de la localidad, y hemos solicitado en varios plenos ya que exista una estación meteorológica que nos pueda aportar los índices medioambientales que aquí estamos teniendo, y ha sido denegado al menos en 3 ocasiones. A empresa non se sabe se cumple, se incumple, porque a documentación non che aportan, fixemos miles de denuncias, ao Seprona, ao Concello, no xulgado, de miles de maneiras, porque eso é... Vamos a ver, están... hai unha guardería a nada, a menos de 500 metros, e as piscinas do Concello están a 500 metros de ten, a residencia de maiores está a 500 metros de ten, o sea, está todo pegado, cheira igual que nós, os nenos están aí dentro. Debaixo dunha balsa. Aguas de Galicia es conocedora, la Guardia Civil es conocedora porque hemos puesto innumerables denuncias y vuelvo a repetir que constantemente se paraliza, no sabemos dónde. No hemos conseguido nada, hasta este momento nada de nada. Ata aquí, como vos fixastes, estamos escoitando e vendo desfeitas unha tras outras que non se coñecen, non saen nos medios convencionais. Tampouco están na axenda dos gobernantes solucionalas, non son a súa prioridade. Agresións desfeitas que na imensa maioría son no rural, nun rural abandonado. Xosé Beiras, interesa despoboar o rural para expolialos sen que haxa resistencia? Pois se non interesa, o que está claro que iso favorece, non? O sistema económico tende a concentrar a riqueza, tende a concentrar a poboación. Hai territorios que
que se condenan, digamos, a suministrar recursos e man de obra barata. Iso acontece a nivel mundial e acontece tamén en países como o noso, non? Bueno, dentro de cada país e a nivel internacional. Xosé Beiras, voceiro de Ecoloxistas en Acción, está hoxe connosco porque queríamos falar un poquinho deses proxectos de parques eólicos que ameazan espazos naturais importantes. Contados un poquinho cales son os que máis preocupan, cales son os que están proxectados en espazos reservados, espazos de especial interese. O que está pasando coa enerxía eólica en Galicia, en xeral coas enerxías renováveis en todo o Estado español, é que logo dunha moratoria renovable, que durou prácticamente toda a década pasada, pois agora hai unha avalancha de proxectos, non? De grandes parques eólicos e tamén de grandes parques solares no resto do Estado, que están a xerar unha problemática importante. Por que? Porque non se fixo previamente, pois, aproveitando ese tempo de moratoria, unha planificación territorial, unha regulación que evitase os problemas sociais e ambientais tan serios aos que nos enfrontamos hoxe, non? En Galicia, pois, os novos parques eólicos proxectados, en algúns casos, en demasiados casos, pois están a ameazar pois espazos de alto valor ecolóxico, pois que bueno, pois por destacar algúns, pois espazos de montaña do interior de Galicia, espazos non protexidos do macizo central ourensá, de Penatrevinca, do Courel, tamén serras da chamada dorsal galega, non? Como a Serra do Suído, no extremo sur, e tamén serras litorais, non? Serras que están perto da costa, unha costa, como é o caso da Serra da Groba. Esos son proxectos que fase están, na maioría dos casos? En xeral, os proxectos están en fases iniciais, non? Moi iniciais ou comezando a avaliación de impacto ambiental. O que pasa é que, pois polo que comentaba antes, non? Como durante tanto tempo non se desenvolveu a potencia eólica e como agora pois hai unha, bueno, por un lado hai unha urxencia climática, non? Porque é necesario aumentar a potencia eólica para reducir as emisións de gases de efecto invernadoiro, aínda que se quera sexa na pequena contía prevista nos plans estatais e galego, e por outro lado tamén pois houve un abaratamento dos custos de produción que fai que sexa moito máis atractivo para o capital o desenvolvemento de parques eólicos. Entón, encontrámonos pois iso cunha auténtica avalancha onde os proxectos pois se presentan en lugares que están que deberían estar protegidos, non? Legalmente polo seu interese natural ou que están demasiado perto de lugares habitados, de aldeas. Logo, por outro lado, pois estamos aínda baixo un marco legal que favorece enormemente os intereses das grandes empresas, en detrimento dos intereses da maioría social, onde pois as empresas teñen, non digamos vía libre, pero si grandes facilidades, non, para levar adiante os seus proxectos sen apenas garantías sociais e ambientais e sen se veren obrigados a digamos, a negociar os apoios sociais cos veciños e veciñas afectadas e as compensacións, unhas compensacións mínimamente xustas, non? Por outro lado, é de lamentar que en todo esta nova vaga eólica, pois, un vez máis estea prácticamente ausente o capital público. Bueno, cando decimos capital público galego ou español, porque, curiosamente, e é toda unha ironía, hai pois unha
hai capital público que sí participa, pero de outros estados, no desenvolvemento eólico galego que quere aproveitarse do negocio do vento, pero ven a través do capital de empresas maioritariamente privadas ou incluso nun caso pois a través dunha compañía estatal norueguesa que quere promover precisamente algúns dos parques máis impactantes, non, que se instalarían en zonas de montaña de Ourense. Entón venden enerxía verde, pero no fondo que están a favorecer as grandes empresas de sempre, non? Sí, bueno, a enerxía é verde, eso non se pode negar, no sentido de que é unha enerxía que está libre de emisións de efecto invernadoiro e que contribúe, iso é real, a reducir as emisións. De feito, os parques eólicos que se construíron en Galicia até agora, ainda que en moitos casos en lugares que non eran apropiados para iso, polo seu alto valor ecolóxico, pois foron de feito pois a única medida de certo calado que nas últimas décadas conseguiu en Galicia conter a suba das emisións, non? Ou incluso contribuir a reducilas. Pero o que pasa é que claro, que estamos, digamos, nun esquema de desenvolvemento baixo o prisma do chamado capitalismo verde que bueno, que consiste pois en que novamente grandes empresas, non, de capital privado en case todos os casos, pois se apropian, non, dos beneficios da descarbonización, do desenvolvemento renovable, deixando, digamos, migallas, non, para a maioría social e, ademais, sin respetar pois límites ambientais básicos como é o respeto ás zonas de maior valor ecolóxico, non, a espazos naturais que non están protegidos, non, porque a Xunta non o quixo, pero que deberían estar protegidos porque non son lugares onde, bueno, onde se poidan desenvolver calquera tipo de actividade, como, por exemplo, construir parques eólicos, que sempre ten, bueno, pues, un impacto importante porque, bueno, supón abrir moitos kilómetros de novas pistas, supón instalar moitos kilómetros de novos tendidos eléctricos, bueno, causan unha mortandade, poden causar unha mortandade bastante importante, non? Os propios aeroxeradores, non? A certas especies de aves, a morcegos, en fin, non é unha enerxía verde, pero iso non quere dicir que non estea, digamos, exenta tamén de problemas e para que non se deban establecer tamén límites, non? Son danos prexuízos, non, para a aprobación que está para esas aldeas que están preto deses parques eólicos, ademais de que falamos pro territorio, para moitas especies, pero claro, por outro lado, si é precisa esa transición ecolóxica, entón non sei de que xeito se podería levar a cabo, porque é necesario este novo modelo de enerxías verdes, pero de que xeito se minimizarían eses danos ao territorio, as especies, a poboación, e de que xeito serían maiores os beneficios sociais do aproveitamento do vento, do negocio do vento. Realmente non é un asunto fácil, porque hai que conxugar moitas cuestións, non? Por un lado, pois a crise climática, non? A ausencia de reducir as emisións de gases de efecto invernadoiro. Nós, como sociedade, Galicia debería reducilas polo menos nun 65% en 2030, en comparación con 1990. Iso supón facer un grande esforzo durante os próximos anos, que requeriría dun grande desenvolvemento das enerxías renovables. Por outro lado, hai que ter tamén en conta a crise de biodiversidade, hai que ter en conta que temos cada vez menos natureza e que necesitamos cada vez máis. E logo, por outro lado, pois hai que ter en conta pois os intereses da xente, non? Da xente que vive no territorio, particularmente da xente que vive no rural, non? Que pois constantemente discriminada e que non pode, digamos, ser novamente sacrificada, neste caso, pois para poder descarbonizar a economía de forma que se
consiga suministrar enerxía, pois sobre todo ás grandes concentracións urbanas e ás grandes industrias, non? Entón, como se pode facer? Bueno, desde logo que se pode, non sendo fácil, pois poderíase mellorar moitísimo o que as políticas que se están desenvolvendo, non? Nos presentamos como Ecoloxistas en Acción Galicia un documento no que avanzamos algunhas propostas a nivel xeral que pensamos que poderían, digamos, compatibilizar, non, a urxente necesaria descarbonización da economía coa xusticia social a todos os niveis, non? Tanto, pois, a nivel territorial dentro do noso país como a nivel global. Básicamente, como se podería lograr? Bueno, por unha parte, non podemos pretender sustituir todo o sobreconsumo enerxético actual, non, de sociedades desenvolvidas como a galega con enerxías renovables e que iso pois se poida facer dentro dos límites ambientais. Temos naturalizado, digamos, un elevado consumo de enerxía, pero é necesario decrecer ese consumo de enerxía nos próximos anos e de forma moi importante se queremos que a transición enerxética sexa realmente xusta e se produza dentro dos límites ambientais, non? Eso sería, pois, unha sería unha dos principios fundamentais. Logo, por outro lado, pois, habería que vincular o desenvolvemento das enerxías renovables, no noso caso, pois, ao peche, non, de todas as formas de produción de electricidade fósil, as centrais, unha vez pechadas as de carbón, pois tamén habería que pechar antes de 2030 as centrais de ciclo combinado con gas fósil e as centrais de coxeración que utilizan derivados do petróleo e gas fósil. Logo é fundamental tamén pois unha planificación territorial, non, que protexa as zonas de maior valor ecolóxico e que tamén protexa a calidade de vida da xente que vive no rural, non? Iso suporía pois ampliar a rede Natura 2000, suporía revisar o plan sectorial eólico, entre outras medidas. Logo tamén compre pois unha maior participación pública no desenvolvemento da enerxía eólica, pois a través do impulso de empresas públicas enerxéticas e, ao mesmo tempo, fomentando o autoconsumo para tratar de que a maior parte posible das necesidades enerxéticas pois se cubran a través de pequenas instalacións próximas aos lugares de consumo. E, finalmente, non, por destacar un último punto, é necesario tamén unha regulación que garanta, non, compensacións adecuadas para os veciños e veciñas do rural que teñan que vivir non perto de grandes parques eólicos, non? Iso supón, pois, por exemplo, obrigar as empresas a impedirlles recorrer a vía de expropiación e obrigarlles sempre a negociar cos veciños pois as condicións e as compensacións polo desenvolvemento de parques eólicos que, desde logo, teñen que ser moito maiores, non, que as que están agora vixentes nos parques en funcionamento. Moitísimas gracias a Xosé Beiras por achegarnos esta realidade a dos megaproxectos de parques eólicos que ameaza o país e que tanto preocupa estes días as galegas e os galegos. E tamén estivemos en Mugardos o sábado pasado na concentración diante de Reganosa da Coordinadora Galega por un reparto xusto dos fondos europeos xunto co Comité de Emergencia da Ría de Ferrol. Contanos por que esta nova concentración. A pretensión de usar os fondos europeos para otorgarlos a un grupo como é Reganosa, cunha añagaza que falan do hidrógeno, nos parece unha barbaridade. E entra dentro do proceso da corrupción sistémica do grupo industrial Tojeiro ca Xunta de Galicia, que se inicia xa nos anos 90, cando o conselleiro de Economía da Xunta de Galicia participaba en diferentes entidades, en diferentes empresas do grupo industrial de Forestal del Atlántico.
e cando participou e fixo todo o necesario para instalar de forma da planta de gas no interior da ría de Ferrol, que sabían que era un proceso ilegal e que non cumplía as condicións, e iso se fixo para que o Grupo Tojeiro se fixera ilegalmente e de forma corrupta con 30 millóns de euros. Ese é o único elemento justificativo da instalación no interior da ría de Ferrol por parte de Reganosa. E en estes momentos, por exemplo, o Grupo Forestal del Atlántico, un grupo petroquímico, está a botar a ría, co permiso e autorización da Xunta de Galicia, máis de 27 millóns de toneladas de vertidos industriales do Grupo Petroquímico á ría de Ferrol. Un delito. E además non paga un centavo. E isto se debe a ese trato de favoritismo da Xunta de Galicia con este grupo industrial. E dicir, cando na ría de Ferrol se fixe un sistema de depuración integral a ambas bandas, con fondos europeos, bueno, pues se lle permite a este grupo industrial botar esos 27 millóns. E dicir, está hoxe o principal foco de contaminación da ría de Ferrol se atopa precisamente aquí en Promontoiro. Por unha parte, o grupo petroquímico de Forestal que está botando esas toneladas á ría sin depuración ninguna, e por outra parte Reganosa, que utiliza a auga da ría para o proceso de regasificación. Millóns e millóns de toneladas da ría que cando entran os gaseiros son utilizadas, cloradas totalmente e voltas á ría máis fría. É dicir, está aniquilando, digamos, a riqueza marisqueira desta ría. Hai que dicir que en este caso concreto, 3 bancos que había aquí ao rente, pois xa desapareceron. Cando era a ría, digamos, predileta para a mesa babosa que ten desaparecido desta ría. Por eso decimos que ningún fondo europeo pode ir para estas empresas, baixo ningún concepto. Os fondos europeos, ademais, deben estar dirigidos precisamente para facer a transición ecológica nos seus xustos términos. É dicir, non se pode facer a transición ecológica utilizando unha energía fósil, como en este caso o gas natural que utiliza Reganosa. Esos fondos deben estar dirigidos precisamente, pensamos nós, en este caso concreto, a un plan de recuperación e regeneración da ría de Ferrol. Graciñas, é o momento agora de ir cunha das seccións fixas de Cocanle. Alberto Rivero vai falarnos hoxe do que el dato controla de caza. Moitas grazas, Alba. Benvidos de novo ao informe cinexético. Desta volta non traemos boas noticias con respecto á caza. Xa sabedes que dende que naceu a Cocanle, naceu este informe cinexético, vimos dando boa conta de todas as falcatruadas que ocorren con respecto á caza en Galicia. Temos que lamentar o 4º e 5º lobo cazado ilegalmente en Galicia. A golpe de 28 de marzo aproximadamente, a Briz de Laza, as brigadas antiincendio do Ministerio, localizaban un lobo morto nun lazo de caza no concello de Ourensán de Chandrexa de Queixa, mentres apagaban un lume. Apenas un mes despois, o 27 de abril, aparece na prensa o caso dun home natural da Coruña que usaba cámaras de fototrampeo para cazar ilegalmente todo tipo de animais, entre eles un lobo. Até o momento non sabemos cual foi a cantidade, cantas as especies cazadas por este señor, pero polo que se ve, según a Guardia Civil, pois parece que eran bastantes. Supoño que teremos acceso ao informe en breves e na vindeira entregada de Cocanle prometo mantervos informados deste caso que seguiremos con atención. E seguimos a falar da rula. Lamentablemente a rula sigue sin estar protexida neste país e a Comisión Europea parece que vai ofrecer unha moratoria na súa caza durante 4 anos. Os diferentes comités de caza que se reúnen nas diferentes comunidades autónomas están, digamos, mantendo unha tensa calma. Parece que tamén por parte do Ministerio de Agricultura, que neste caso é o que ten as competencias, se está a abordar tamén a posibilidade desa moratoria de 4 anos. En Embargantes estamos a piques de comenzar a temporada da media veda, que comezaría no verán, dependendo a comunidade autónoma, pois ás veces un pouco antes, un pouco despois, pero sí deberíamos estar considerando xa protexela. De feito, recentemente a Sociedade Galega de Historia Natural emitiu unha nota de prensa pedindo a protección
da rula Xunta de Galicia, non? Como xa vos dicía en outras entregas de Ecocanle, a rula en Galicia, o non ter unha amplia implantación, o que se coñece como a media veda, que é a caza que se realiza a finais do verán, en algunhas comunidades autónomas como Castela e León, Extremadura, Cataluña ou Aragón, por exemplo. En Galicia isto só ocorre na Limia. Non ocorre dende sempre, senón que dun tempo a esta parte se implementa este tipo de caza na Cha de la Limia en 8 dos tecores, en 8 concellos. Tristemente, un dos lugares de Galicia onde máis rulas se conservan. E por qué? Porque o cereal segue a ser un cultivo moi abondoso na Limia, non? O cereal de secano. Estamos a falar do trigo, do centeo, non como o millo, que sería un cereal de regadío, non? Que non ten esas capacidades de atraer as rolas, non? A rola tamén ven de sufrir as concentracións parcelarias que ocorreron na Limia, non? Isto supuxo unha alteración do hábitat brutal e algo similar ao que está sufrindo no resto de Galicia pola política forestal que se está aplicando, non? E, bueno, agardo que na próxima entrega da Ecocanle teña boas noticias para darvos. Sen máis, devolvos con Alba. E ante tanta desfeita, xa o temos dito, hai alternativas. Por iso queremos rematar sempre Ecocanle con unhas desas propostas que moitas veces non se coñecen. E unha vez máis, traénolas Monse Valencia. Hoxe vai nos falar da plataforma Xustiza Fiscal. Ela está con Paco González, que é o seu voceiro. A plataforma galega Xustiza Fiscal está integrada na plataforma estatal que traballa por unha fiscalidade progresiva, suficiente e equitativa. En que se traduce isto na vida fiscal das persoas de a pé, Paco? Pois mira, cando falamos de fiscalidade xusta, penso que a maioría da xente está pensando o que lle vai a afectar aos seus petos. Sin embargo, a fiscalidade xusta ten que ver tanto co lado do ingreso como do lado do gasto público. E falando, ou referíndonos a xente de a pé, a xente normal, como a maioría da nós, o seu peto non vai afectar prácticamente nada. Sin embargo, e lo digo por o punto de vista do ingreso, porque o que estamos reivindicando dende a plataforma, con estas premisas que te dixexe, de progresividade, suficiencia, equitatividade, é que aumenten os ingresos, pero que aumenten os ingresos daqueles que nes máis teñen. Para a maioría da xente, a xente da pé, que ti me preguntas, isto non lle vai afectar nos seus petos, como che dicía ao principio, sino que máis ben vai afectar a política social, a política de gasto. Estas políticas é todo o contrario, que a xente que vai ter que pretendemos que pague un poquinho de máis, a xente de pé o que vai beneficiarlles porque vaise fomentar o público, a sanidade, a educación, a xustiza, cousas que a mellor agora temos que pagar porque non hai ingresos suficientes. Sin embargo, cando se estas medidas ou se estas nosas propostas poñense en marcha, pois digamos que temos acceso a esos servicios sociais, a esas políticas sociais, a este maior gasto público social e sin tener que aportarnos os cartos para acceder a estes servicios que moitas veces, ahora nestes casos, sí que temos que facelo. Entendo. Supoño que por aí vai tamén o tema das reivindicacións da plataforma. Cales son as consecuencias de que se implementen estas reivindicacións e cal é a xustificación para o que reivindica a plataforma? Pois mira, as consecuencias son basicamente que temos que volver a tocar as tres patas que ti me dixeches. A progresividade significa que pague máis que máis ten, que agora a progresividade do noso sistema fiscal non está en cotas moi razonables, por así decirlo. Digamos, somos dos países da OCDE con unha progresividade máis limitada ou máis injusta ou que menos estamos a facer en este caso. A suficiencia quere decir que tengamos impuestos para qué? Pois para que esos impuestos podamos dedicalos a políticas sociais,
de educación, de sanidade, etc., que vayan a repercutir na xente de a pé, na xente máis humilde, da xente que menos ten. E a equitatividade, que non é máis que decir, bueno, que se reparta de forma xusta a carga fiscal entre todos e o gasto social entre todos. Estupendo, Paco. E seguindo con reivindicacións, cal é o seu avance respecto á escoita activa de Abela, a escoita activa gubernamental e política? Hai un feedback, a plataforma e as súas reivindicacións son escoitadas na sociedade, entendo que sí, e no goberno? Pois mira, a verdade que hasta onde eu sei, desde aquí dende Galicia e tal, temos tido encontros, reunións con prácticamente todos os partidos políticos, desde un extremo ou desde un lado hasta, prefiro non hablar de extremo, sinto, desde un lado hasta outro. Logo, a la hora de facer os seus programas electorais, a la hora de adoptar as medidas executivas, aqueles que xa están nos distintos gobernos, tanto estatal como das comunidades autónomas, pois, bueno, uns están un poquinho máis pola labor, por así decirlo, e outros non tanto, non? Bueno, a ver, estamos hablando de política e de lo social, daquela política hoxe en día engullo todo, non? Entonces, intentando non ser apolítico, pero bueno, tampouco ser partidista, bueno, eu teño que decir que os gobiernos de partidos progresistas sí que están moito máis por a labor de implementar este tipo de medidas fiscais e sociales que aqueles outros partidos que desenrolan unas políticas máis conservadoras. Perfecto, Paco. Pois nada máis, agradecerte que pasaras estes minutiños con nós, que nos explicaras quen somos dende a Plataforma Galega Xustiza Fiscal. Esperemos que moitas máis persoas se unan a vosa reivindicación, a reivindicación da plataforma, e que sexamos moitas máis a hora de facerlle ver os gobernos e os grupos políticos que outra fiscalidade é posible e necesaria. Gracias, Paco. Boa tarde. Pois boa tarde, graciñas a vos por deixarme explicarme, por incidir un poquinho. Os políticos xa saben do que vamos, non, de todos os partidos, que o fundamental é intentar calar na xente, a xente da pé, como era a túa primeira pregunta, e de decirlles que isto, máis que afectarlles o peto do pago, vai afectarlles o peto de poder acceder a servizos públicos esenciais e necesarios para todos eles e para todos nós. Nada máis, boa tarde e graciñas. Pois ata aquí o que deu de si este cuarto programa de Cocanle, todos os contidos que acostumamos a pechar cunha reflexión a que eu lle poño voz, pero que é unha reflexión que fixemos dende todo o equipo. Coa pandemia, démonos conta, xa o sabíamos ou nos decatamos máis se cabe, de que somos seres interdependentes, que non nos vamos a salvar de xeito individual, o noso futuro depende da comunidade. Por iso é tan importante tecer redes, crear sinerxias, compartir estrategias, axudarnos na loita. Por iso é tan importante a sororidade entre as persoas, entre os colectivos que loitan contra calquera tipo de agresión ao territorio e os dereitos de todas e de todos e das outras especies. Apoiarnos mutuamente, acompañarnos, coidarnos, é o único xeito de loitar contra ese xigante que todo devora. Xa sabedes, xuntas máis fortes. Thank you.